Vámonos con paseillo por aquí, que está Fran Bermúdez. Hola, muy boas, Fran. A Lobeira Today. ¿Cómo es? Ese bueno, caixón primero. Desastre. A ver, primero, ¿ti de dónde es, Fran? Eu son de San Sadurniño, do lugar da Lobeira. Da Lobeira. Na freguesía de Santa Mariña do Monte. E primero, pues contanos de qué se trata e despois vos te preguntar, como sempre facemos, como xurdiu isto? De qué se trata? Pois sí. O que digo eu, últimamente, no, é un caixón desastre. Aí podense atopar receitas, podense atopar conversas con vellos, memoria viva, no, que lle chamo eu. Podense atopar agora conversas, máis de 40 conversas mesmo con compañeiros vosos. Sí. Podense atopar motoblog, quedanme moitas cousas seguro, todo que porque se hai máis de 230 ¿no? vídeos. 230 vídeos, sí. Para que non os saiba. É unha canle de YouTube, bueno, ten todo tipo de redes sociais. Sí, estamos en YouTube, en Facebook, en Twitter, exacto. En Instagram, en Twitch. Recentemente, Disque Seica fun o primeiro streamer a pé de rúa en galego. E que cheguei a decir, Twitch, que a mellor non lle soe moito, digamos que é unha rede social en crecemento exponencial, poderíamos sí, decir, é unha para rede xente social nova, principalmente. De... Pertence a Amazon. Ajá. É que emite en directo, en streaming. Sí, basase en streaming, sí. Bueno, pues aí o poden atopar en todas esas redes sociais, supoño que a grande parte do contido, Facebook, YouTube, que é onde dís que están pendurados todos estes vídeos. Sí. Como sempre pregunto, con que objetivo, en que momento decidiches, foi algo fortuito ou tratamos de transmitir algo en concreto? Foi, sempre contei o mesmo, ¿no? Que foi, naceu un pouco polo tema de gravar o que me estaba a acontecer, ¿no? Ajá. E empezou, pois, non sabía se facelo en galego, en castelán, tal. Ao final empezámolo en galego por múltiples cousas. Unha amiga da miña muller, das Loras da Cascarilla. Un escritor, Antón Cortizas, que me agasallou un lápiz que só escreve en galego. Entón, todo iso foi sumando e nun ataque de morriña, volvendo aos Países Baixos, que era onde estaba traballando daquela, sí. Pois, dixome a muller, á altura da fronteira con Francia, dixome... Négome a non volver a escoitar falar galego ata verán. Voltábamos marchaba do Nadal. Escala, claro. E dixenlle, logo comezamos a falar galego. E dixo, perfecto. Comezamos. E aí comezou todo. E maravilla. Aí, pues... Bueno, cousas en galego, por exemplo, tan interesantes como os insultos que temos, que son estupendos. Sí. E hai un deses xogos nos que bueno, que ti creaste, que ti veches aí cismando. Que te parece si tratamos de trasladalo ao Revolando? Trato de xogar, a ver como se me dá, porque eu para isto non valgo moito. Que me dís, Fran? Proba, proba, dámoslle. Proba. Mesmo eu fallo, é iso que os fago eu, o sea que ti proba. Como se chama o xogo? O sabes ou non? O sabes ou non? Si, sí, hai 44 xogos xa. Bueno, non imos facer 44, pero algún de proba se facemos. Imos xogar, o sabes ou non? Veña, vamos a ver. Comezamos. Veña, imos co primeiro. O que fala mal de alguén ou lle gusta moito a festa é un... A. Barallocas. B. Rexoubeiro. Ou C. Prosma. Podes xogar na casa. Eu digo que un que Barallocas, o mellor. Ai, mamá, xa empezamos mal, Moi mal, Si, esa sabíala. Bueno, outra. A persoa que carece de personalidade é unha A. Remendafoles. B. Monicreque. Ou C. Zalapastrana. Que será Remendafoles. A ver na casa que dín. Espera. Correta, Remendafoles, a partir dunha. Levo unha mal que facer, veña. O que embarulla todo falar, non entendéndose o que quere dicir é un A. Mexiriqueiro, B. Zalapastrán ou C. Barallocas. Será Barallocas, así de barallar moito. Sí. Bueno, dous de tres. Dúas de tres. Temos outra. A persoa que non sabe guardar un segredo é un A. Lareta, B. Caratuxeira, C. Larapeteira. Eu diría Lareta. Ti dirías Lareta? Eu penso que sí. Sí? Penso que sí. Veña, un Lareta. Desto de, ah, que eres un Lareta. O mesmo me trabuco eu tamén. Ai, valían dúas. Larapeteira tamén valía, sí. Ah, mira que se aprende, Sí. Que che di a xente cando, bueno, pues cando participan estes xogos? Cal é o feedback? A ver, o feedback que recibo é bon. A min gústame cando me din, pois, oi, que ben isto que faz e tal. Gustaríame, como a todos, recibir moitísimo máis feedback, non? Pero, sí. Pero, bueno, é bon, realmente é bon. Moitos mestres de galego, moita xente que está en torno á lingua, pois contactoume para dicirme, ois, que ben, o que claro, faz, tal. Claro, é unha gran labor en prol da cultura tamén, da lingua galega. É o que intento. Maravilla. Pois, de verdade, gran iniciativa, Fran. A Lobeira Today, podeno buscar que non o coñeza polas redes. Bueno, aprender tamén deste xeito algunhas desas palabras, que se non fora porque as temos que empregar, pois iríamoslas perdendo tamén. Sí. Moitísimas grazas. Grazas a de vos verdade, por a difusión
como digo siempre en los vídeos, apertas. Apertas muy grandes.